do que vostede é autor, sobre Eugenio R. Serrano de Casanova, un personaxe, desde logo, cando menos curioso, nacido en Neda en 1841 e falecido en Barcelona en 1920. Non sabíamos nada del. Gracias a este libro imos poder coñecer pois as aventuras deste home, e para eso está vostede, para explicarnos quen foi. Moi ben. Bueno, en primeiro lugar, quería decir que o libro os autores son dous. Son eu, Juan Prados, e Jaume Godón, que estará o día da presentación con nós. Eu son un mugardés de aquí da Ría, diríamos, que vivo fai moitos anos en Barcelona, e ele é un catalán moi curioso e moi estudioso da historia en general. Que fan alusión á historia da ciudad, ¿no? Sí. E antes de publicar este libro, con o conocimento deste libro que se vai a publicar en Neda, o Archivo da Ciudad de Barcelona publicou un opúsculo titulado Serrano de Casanova e la Exposición Universal de 1888, o cual dá a idea da importancia que ten este home en Barcelona. E por qué? Porque a importancia deste home vai paralela á importancia que tuvo a Exposición Universal. A primeira que se facía en España, das primeiras de Europa, en 1888, que reuneu a máis de 5 millóns de personas. Estamos falando da mitad do siglo XIX, eso non é tan fácil, con máis de 24 escuadras e barcos que en total facían unha parada naval de máis de 1000 barcos no mar de Barcelona. E bueno, creemos nós, cree todos os historiadores, que a nivel de Cataluña e incluso a nivel nacional foi un dos feitos importantes do siglo XIX. Desde logo que sí, as exposicións evento desas clases, ¿no? Por lo tanto, temos que se convirte rapidamente en a persona de España que máis sabe de exposicións en todo o mundo. Ademais, eso lle permite falar 4 idiomas, fala inglés, fala francés, fala catalán, fala galego, fala castelán, naturalmente. E, claro, se convirte en un home moi importante no aspecto este de conocimiento de todas estas cuestións de exposicións, ¿no? Ademais, esas exposicións universais eran un pouco escaparate, ¿no? dos países para enseñarse ao resto do mundo, claro. Exactamente. E en España non tiña habido nada desto. Ninguna. Eso, cando se fala da Exposición Universal de Barcelona, significa o arranque do modernismo, a posta en marcha do Plan Cerdá, a inauguración da Plaza Cataluña, a inauguración do Paseo de Gracia. Bueno, tantas e tantas cousas, a aparición da arquitectura modernista con Dalí, Puig i Cadafalch e toda esta xente, non Dalí, Gaudí. Gaudí queríamos decir, sí. Eso é super importante. E cando eu falei aquí con os historiadores da zona a ver quen conocía a Serrano de Casanova, me levei unha decepción porque non o conocía nadie. Solamente había o que eu lle decía ao principio, que non. Só había un historiador.